A ver, Óscar, apura, sempre igual, todos os días a mesma historia. Veña, que chegas tarde. Sí. Mira que hora é, mira que hora xa. Vamos, rápido. Colla a mochila. Apura, veña. Vamos, veña, rápido. A ver, pero ainda estás co leite, deixa o móvil. Vas a chegar tarde, como sempre. Ti que queres, que te boten no instituto? Papá, dame igual, eu que quero traballar. Queres traballar? Ti non sabes o que é traballar. Ti tampouco sabes o que é traballar, papá, que estás no paro, que levas da casa mamá. Bueno, se eu non estou traballando porque esta conversa xa tive en ca tua abuela fai 20 anos e non lle fixen caso. Ela sí que traballaba. En que traballaba a abuela? Pregúntale a ela. Entonces, no meu mundo de antes era moi diferente a agora, porque eu fui un pouquiño á escola, un pouquiño, eu que sei, nada, hasta os 6 anos ou así, e despois xa tuve que cuidar de miña irmán, e ir ao marisco, ás ameixas, xa con eses anos, con 7, con 8, xa iba aos caramuxos, ás ameixas para vender, e así. E despois, aos 9 anos, xa empecé nunha fábrica de conservas. E despois, había unha escola de noite, tanto iban os de 9 anos que tiña eu, como iban os de 20, como iban, porque a xente antes non tiña ocasión de estudiar, como agora. E entonces, pois nada, a seguir así traballando, a ir ao río, a lonxe, a 3 e 4 kilómetros, que bañera na cabeza, todo o día tamén, levaba a bola seca, a leña tamén, a leña pola playa, a baixar o cesto, coller unha hacha, botala dentro e botala outra vez á cabeza, así, desde o Cabo da Cruz hasta as Carabote, pola playa. Despois aos Pinales, tamén a 2 e 3 kilómetros, a leña, ao batume, e despois íbamos á leira, a cavar, a poñer patatas. Levantábame ás 5 da mañán, para ir ao río, a lavar, e para acarretar agua para a casa, porque non había agua, non había de traída, nin tiñamos pozo, nin nada. E despois preparaba os rapaces para a escola, e despois íbame para a conserva. Dunha máquina, de serralas xa, empacadas, non? E botalas a outra cinta, para que foran por unha lavadora. E eu estaba neso. E aos 11 anos, pois vime para Cabo de Cruz, para a fábrica de pita, que abrera, e traballei dos 11 anos hasta que tuve a miña filla que ten agora 45, e tuve que deixar, porque eu tiña a miña sogra viva, mas a miña nai, pero non me quixeron quedar con ela, mas que a outra, que tiña unha filla de 50 anos. Entón deixei un pouco, pero ainda fun rematar chaquetas, calcetaba para fora, un guarsei que me levaba toda a semana e cobraba 1000 pesetas, 6 euros da hora, por facelo, ganaba 6 euros á semana. E a calcetar, e así, e fun hasta que despois me volveron a coller outra vez, cando xa Tucho, o meu fillo, tiña 1 ano, o pequeno, e non parei hasta que me retirei. Que comías? Daquela salían nos carafunchos uns granos grandísimos por aquí, polas pernas, e todo era por falta de vitaminas, porque non había así, fruta só a tiña a que tiña horta. E eu a mellor vía unha monda de naranxa polos suelos e collía e raspaba aquel blanco, sabes? Porque ti non vías unha naranxa na vida. E despois ni un bocadillo, eu xa andaba a traballar cando empezou a vir o chocolate gordo, e cunha pastilliña, así, facía un bocadillo, e bueno, así. Non tiña soños, porque, sabes, non había tele. A radio veu
entonces non vías que soño podías ter, o teu soño era o que había, non facías. Pero a min gustaríame estudiade para seres algo, porque mira, un capitán pode ir de mariñeiro, pero un mariñeiro non pode ir de capitán.